Presentación visual da teoría da relatividade. En tres partes: o espacio-tempo e as súas transformacións, as diversas xeometrías resultantes e as consecuencias físicas. Un problema clásico nas escolas é o de calcular o tempo que tardan dous trenes en encontrarse. Para resolver este problema gráficamente, trazaremos o espazo no eixe horizontal e o tempo no eixe vertical. O tren que parte da esquerda percorre 400 km nunha hora, mentres que o que sai da dereita, nese mesmo tempo, percorre 200 km. A animación permítenos ver o carácter dinámico destes diagramas. O problema resólvese sumando as velocidades dos dous trenes, e isto pódese visualizar mediante unha transformación do espacio-tempo. A transformación do espacio-tempo constrúese a partir de principios e leis físicas moi xerais. Polo principio de inercia, o movimento uniforme consérvase, e isto implica que as líneas rectas paralelas seguirán sendo paralelas ou o que é o mesmo que a transformación debe ser lineal. Nas transformacións lineais, un cadrado transfórmase en xeral nun paralelogramo, e no espacio-tempo a inclinación do eixo vertical indica a velocidade relativa. Polo principio de isotropía espacial, a forma da transformación non debe cambiar se a invertimos. Mais o feito de invertila implica que debemos regresar ao cadrado orixinal. No exemplo da figura, o cadrado orixinal reduce a súa superficie dúas veces, co cal non se recupera. Como isto non é posible, a conclusión é que a superficie debe conservarse nas transformacións do espacio-tempo, que, polo tanto, ademais de lineais, deben ter un determinante igual a 1. Para completar a forma da transformación, debemos aínda establecer como se inclina o eixo horizontal. Galileo postula que o tempo é absoluto, co cal as liñas horizontais consérvanse. Para transformar o diagrama, desprazamos a parte superior horizontalmente ata que a liña da dereita queda vertical. O tren da esquerda, agora, percorre 600 km nunha hora, mentres que o da dereita está en repouso. Imos aplicar agora a transformación de Galileo ao sistema GPS de posicionamento global por satélites. Imos centrar a nosa atención sobre dous satélites que están á mesma distancia da Terra e envían os seus sinais simultaneamente para xuntarse sobre un punto da superficie terrestre e indicar así a súa posición. Os satélites orbitan a 30.000 km da Terra, o que fai que os sinais tarden unha décima de segundo en chegar á superficie terrestre. Sabemos que a Terra avanza polo espazo arrastrando consigo os satélites, polo que os sinais xa non se van a encontrar no mesmo punto que antes. A Terra viaxa a 30 km por segundo, o que produciría un erro de 3 km que non se observa no GPS. Teremos que supoñer entón que a Terra está en repouso. A única forma de conciliar este resultado co movimento da Terra é postular que na transformación do espazo-tempo a velocidade da luz permanece constante. Usaremos unha escala na que a velocidade da luz sexa 1, igual que nas diagonais do cadrado. A liña azul inclinada é a Terra arrastrando os seus satélites. Para conciliar estes elementos xeométricos, o cadrado de espacio-tempo tense que transformar nun rombo inclinado 45 graus, estirando unha diagonal e contraendo a outra na mesma proporción para conservar a superficie. A transformación de Lorentz é a base xeométrica para a teoría da relatividade, e imos comprobar as súas propiedades comparándoa con outras xeometrías. A inclinación da liña vertical será sempre a velocidade relativa. Compararemos a transformación de Euclides do plano coas transformacións de Galileo e Lorentz do espazo-tempo. Inclinando a liña azul horizontal no mesmo sentido que a vertical, obtemos a coñecida transformación de Euclides para o plano. Se mantemos a liña azul sempre horizontal, obteremos a forma da transformación de Galileo para o espacio-tempo. E inclinando a liña azul no sentido contrario da vermella para ir ao seu encontro, obtemos a forma xeométrica da transformación de Lorentz da relatividade. Pódense comparar tamén estas transformacións a partir das liñas invariantes das mesmas, que serán as liñas rectas horizontais para Galileo, as circunferencias para Euclides e as hipérbolas equiláteras para a transformación de Lorentz. A comparación da hipérbola coa circunferencia permítenos facer na relatividade consideracións xeométricas semellantes ás que fai Euclides nos seus elementos. Nesta proposición, por exemplo, Euclides
establece que a liña que pasa polos puntos medios de secantes paralelas a unha mesma circunferencia é un raio perpendicular a todas elas. Inclinando as secantes, mantense a perpendicularidade dos raios. Trasladando esta proposición ao caso dunha hipérbola, vemos que aparece un novo tipo de ortogonalidade entre secantes e raios que ten interesantes aplicacións na xeometría relativista. No lado dereito podemos ver que nas parábolas as liñas que unen os puntos medios das secantes son sempre horizontais, co cal teríamos o caso galileano. Pasando da linguaxe xeométrica dos gregos á linguaxe alxébrica actual, podemos comparar os xiros no plano cos seus análogos no espazo-tempo chamados busts. As ecuacións da circunferencia e da hipérbola equilátera diferencianse tan só nun signo. Podemos representar os xiros mediante números complexos e para iso colocamos a unidade imaxinaria no eixo vertical. Isto corresponde cun xiro de 90 graus, que aplicado dúas veces nos leva ao lado negativo do eixo real. No caso hiperbólico, a unidade imaxinaria corresponde a unha reflexión pola diagonal e aplicando a dúas veces devólvenos o lado positivo do eixe real. A fórmula de Euler, que é prácticamente igual nos dous casos, permítenos definir as funcións trigonométricas circulares e hiperbólicas. Nas dúas últimas fórmulas, que se diferencian tan só nun signo, podemos ver que o coseno circular é sempre menor que 1, mentres que o hiperbólico é sempre maior que a unidade. Este é un feito moi importante para a teoría da relatividade. As funcións trigonométricas nos dous casos represéntanse mediante triángulos rectángulos sobre curvas de radio unidade. As alturas corresponden aos senos e as bases aos cosenos, que no caso hiperbólico son sempre maiores que 1. Comparando o cadrado inicial co rombo transformado, vemos que aparecen dous efectos xeométricos contrapostos. O tempo, medido verticalmente, aumenta, mentres que o espazo, como anchuras horizontais, diminúe. O coseno hiperbólico é o factor de proporcionalidade nos dous casos. No caso galileano vemos que os aumentos progresivos de velocidade prodúcense ao longo da liña vermella e nunca se poderá alcanzar a base horizontal amarela. O aumento de velocidade na transformación de Lorentz prodúcese ao longo da hipérbola e nunca se poderá alcanzar a asíntota, que representa a velocidade da luz. Estes efectos xeométricos teñen consecuencias físicas establecidas por Einstein e Minkowski. A dilatación temporal obsérvase nos muóns, partículas subatómicas cunha vida media de 2 microsegundos. Na alta atmosfera prodúcense muóns cunha duración 40 veces maior e cunha velocidade cercana á da luz. En 2 microsegundos, eses muóns non percorrerían ningún kilómetro, mentres que a dilatación da súa vida ata 80 microsegundos é o que nos permite detectalos na superficie terrestre. A contracción espacial é a responsable da atracción entre correntes eléctricas, que é un dos efectos fundamentais do electromagnetismo. Nunha corrente eléctrica hai cargas positivas en repouso, cadrado, e cargas negativas en movimento, rombo. Debido á contracción espacial, nun mesmo tramo de condutor haberá máis cargas negativas que positivas. Perto desta corrente eléctrica situamos un segundo condutor, no cal as cargas positivas tamén estarán en repouso, sentíndose atraídas polo exceso de cargas negativas da corrente eléctrica. No caso de que este segundo condutor non teña corrente, as súas cargas negativas serán repelidas na mesma proporción, co cal os dous efectos anularanse. Mais que acontece se ese segundo conductor ten unha corrente igual que o primeiro? As cargas positivas seguirán sendo atraídas, mas para ver o efecto sobre as cargas negativas teremos que pasar ao seu sistema de referencia. Ao situarnos no seu sistema de referencia, as cargas negativas estarán en repouso para nós, mentres que as cargas positivas, ao moverse, estarán máis apretadas. Lembremos que agora o segundo conductor ten unha corrente igual que o primeiro, polo que as súas cargas negativas tamén estarán en repouso. Como para elas hai un exceso de cargas positivas no primeiro conductor, tamén serán atraídas por este. Como resultado, aparece unha forza de atracción neta entre correntes eléctricas que é a responsable do funcionamento dos electroimáns e dos motores eléctricos. Podemos construir velocidades maiores que a da luz sen contradecir a teoría da relatividade. Para iso, iremos dando tempos cada vez máis pequenos entre sucesos que acontecen nos extremos dun mesmo espazo. Como a velocidade é o cociente entre espazos e tempos, a medida que imos reducindo os tempos, as velocidades van aumentando, podéndose rebasar sen ningún problema a velocidade da luz
ou incluso chegar a unha velocidade infinita no caso de que os dous sucesos sexan simultáneos. A razón de que estas velocidades maiores que a da luz non contradigan a teoría da relatividade é porque corresponden a sucesos independentes, é dicir, que non están conectados entre sí. A teoría da relatividade o que establece é un límite para a velocidade relativa que pode ter un obxecto con respecto a un sistema de referencia. A teoría da relatividade permítenos explicar unha serie de paradoxos que aparecen cando analizamos o fenómeno do Big Bang dende un punto de vista clásico ou galileano. O Big Bang aconteceu hai uns 14.000 millóns de anos. As liñas vermellas representan galaxias afastándose da nosa a velocidade da luz. Ese punto atoparase actualmente a 14.000 millóns de anos luz do noso e que habería preguntarse se é que o universo finaliza aí ou se, pola contra, a sucesión de galaxias continúa indefinidamente máis alá do mesmo. Nese caso, tal e como indica a liña amarela, habería galaxias que se estarían afastando da nosa a velocidades maiores que a da luz, o que iría en contradicción co que dixemos antes da teoría da relatividade. A xeometría hiperbólica permite explicar estes aparentes paradoxos do Big Bang. Podemos ver que o tamaño do universo actualmente é de 28.000 millóns de anos luz. Mais isto non implica ningún límite no número de galaxias que pode haber no universo. Estas colocaránse sobre a liña hiperbólica e pode haber unha infinidade delas sen que cheguen nunca a tocar a asíntota correspondente á velocidade da luz. É dicir, non hai contradicción no feito de que un universo de tamaño finito conteña un número infinito de galaxias. Os cuásares son os obxectos máis lexanos que se poden observar e que habería preguntarse, xa que están tan perto do borde do universo, como se ve o mesmo desde alí. Para iso, deberíamos situarnos no seu sistema de referencia que estaría entón no centro do universo e observaríamos que a Vía Láctea estaría no outro extremo moi perto do borde do universo, é dicir, unha posición totalmente relativa.